das súas casas? Vamos a ver. Sobre a cuestión do traballo, evidentemente, a nos nos preocupa. Igual que nos preocupa, por exemplo, agora a situación que está atravesando o Pórtico, que estamos falando de máis de 400 traballadores que están metidos dentro dun ERE, dunha empresa que xa hai anos puxo en marcha unha serie de medidas para sair da crise e que se viu gravemente afectada pola apertura do IKEA, por exemplo, en Coruña. E iso é evidente, e iso é unha realidade, non é unha especulación. E hai toda unha serie de empresas na nosa cidade que están sufrindo eres e que están sufrindo peches. De feito, aprobamos tamén unha declaración institucional promovida polo BNG no pleno de onte sobre a situación de Freire Mar, porque hai un desmantelamento absoluto do sector industrial. E esta é unha realidade que está afectando o país. O que pasa é que nos a proposta, igual que aquela promesa das 3.000 persoas que ian traballar na construción do Hospital de Vigo, que aínda estamos esperando a ver onde están esas 3.000 persoas que ian traballar na construción do Hospital de Vigo, parécenos que, desde logo, ese tipo de promesas por parte dun fondo de investimentos privado, especulativo, que vén do estranxeiro, non merecen a pena co risco que supón, Pero evidentemente, de que haxa unhas consecuencias moi negativas para a economía da por que falan cidade. dun fondo de inversión especulativo? Quero ¿Por decir, qué un fondo de investimento teñen coñecemento especulativo? de que se dedica a especulación Sí, claro, inmobiliaria con terreos ou algo? é a súa actividade económica fundamental. É dicir, son empresas, son fondos de investimentos que chegan a un sitio, constrúen e logo se desfán dese proxecto. É dicir, independentemente de que funcionen ou non, eles sacan rendemento a través de especulación do solo e da construcción. E logo, se funciona ou non funciona, eles se van desfacer dese proxecto. Aí vamos ter unha gran superficie comercial, como xa temos na nosa cidade, desocupadas. Por exemplo, temos o centro comercial da Praza Elíptica cun 50% de desocupación. Temos o centro comercial de Camelias cun 35% de desocupación. Facía referencia ao centro comercial da Travesía, que ten unha cantidade importante de locais desocupados tamén. As grandes superficies non están funcionando nesta cidade. Agora mesmo non están funcionando. Pero é que o negocio dun fondo de investimentos é outro. É un fondo de investimentos que saca beneficio dunha construcción e que logo se desfai dese tipo de proxectos que é o que se dedican Pero que, basicamente. entón, o que E está ademais, plantexando... aquí ademais hai outro problema e facía referencia o señor Fidalgo a si é un proxecto de cidade ou non. E aquí me gustaría me lembrar que no Pexón, xa que estamos falando do Pexón, no Pexón se recolle que ten que ser de promoción pública, ten que ser unha expropiación pública impulsada pola administración. Aquí só hai un promotor privado que está falando cos comuneiros, que está falando con sectores sociais, pero o alcalde se reúne con eles en Madrid e non nos dá información. O alcalde é quen ten que promover o desenvolvemento dese sector. Non o está facendo. E nos pedimos hai xa 6 meses, hai 6 meses pedimos esa información no pleno. E non se nos deu. E é máis, é que dicía o señor Santos Héctor que antes o BNG quería desenvolver o sector de Liñeiriños. Bueno, eu quero lembrar que en 2007 o alcalde Abel Caballero e a concelleira de Urbanismo Carmela Silva foron á parroquia de Cabral, falaron coa xente de Cabral e dixeron que non ían desenvolver ese sector, que non ían expropiar as casas e palabras literais da concelleira. Es un bosque moi hermoso e un pulmón para a ciudad. E o señor Abel Caballero se comprometía a atender a petición dos veciños en relación coas anunciadas expropiacións. Cando era outra empresa, cando era ING, a que quería desenvolver un proxecto comercial, o alcalde e a concelleira de Urbanismo opuxéronse. Entón, nos agora que non coñecemos o proxecto de Eurofund, preguntámonos por que hai tanto interese. Daquela non se contemplaba esa exixencia do Plan Xeral, e é máis, podemos recoller outras exixencias do Plan Xeral que están sen cumprir, como o desenvolvemento da vivenda de protección oficial noutros ámbitos, ou o plan da Enxanche, ou moitos outros que están sen cumprir. Santos. Vamos a ver. En 2007 me imagino que sería en campaña electoral, porque o Peixón se aprobou dispois, en 2008. Xullo de 2007, alcalde e concelleiro de Urbanismo. Recén entrados no goberno, e saben vostedes que o Plan Xeral se aprobou a posteriori. Se aprobou e non tamén, lo modificaron. Se aprobou tamén, claro que modificamos, eu dixen, o 40%. Non, puxemos, ese sector puxemos, non lo modificaron. Claro, porque se modifica, e vostedes o saben, porque o fixeron, habría que modificar todo o Plan Xeral.
¿Cómo? Vale, sí. Pero mire, eu creo que vir aquí con esta demagoxia de que é especulativo, que non crea postos de traballo, que os centros comerciales non van adiante, o problema que hai ahora mesmo é de consumo, señora Yolanda. É un problema de consumo. Pues, ¿sabe por que non se consume? Porque hai moitos desempregados e desempregadas, porque hai unha política equivocada donde todos os días están a despedir a homens e mulleres. E se non teñen cartos para consumir, non poden ir aos comercios. Claro. Se non van aos comercios, sean pequenos, medianos ou grandes, ou están a pasar mal. Claro. Pero están a pasar mal tamén porque a precariedade, tamén cunha reforma laboral do Partido Popular, que vai a meter outra reforma máis. Entón, non é como consecuencia todo isto de que veña non sei quen. Non. Por suposto que non. A consecuencia é que non hai ninguna cidade no mundo, non hai ninguna cidade do mundo que deixara escapar unha inversión como esta de 3.000 millóns que crearía 3.000 postos de traballo. E, polo tanto, nós non queremos renunciar a ilo. E vostedes seguían dicindo que Liñeiriños había que desenrolalo en 2000, no 2003, no 2005, 2007, 2008 e tamén en 2011, o dicían. Non vale dicir que o alcalde non quería desenrolalo con non sei que empresa, ahora con outra sí. Non, señora Yolanda, non sempre a dúbida. O problema non é de empresa. O problema é de que hai sempre algúns grupos que se encargan de que todo o que se quere facer na cidade de Vigo, de boicotealo e expós se fai noutros lugares. Nos, dende logo, vamos a cumprir a norma. E vostede sabe que isto non se podía cambiar porque iso requeriría iniciar de novo a tramitación do plan xeral. O saben vostedes. E a vivenda de protección oficial, se está a facer vivenda de protección oficial, tamén vostedes saben o problema que hai, que non hai quen compre vivenda porque están no paro e os bancos tampouco dan os créditos como daban anteriormente. Vostedes se está falando, usted parece que quedou anclada no ano 2006-2007, pero a realidade da sociedade ora non está para comprar vivendas, a maioría dos salarios e traballadores non están para comprar vivendas nin de protección oficial nin de vivenda libre, ningún. E os bancos tranquila señora Yolanda, non se enfade, que están defendendo moi ben os intereses de outros lugares do norte, están defendendo moi ben os lugares do norte. Déxeme que eu defenda a miña cidade, a Vigo, déxeme que a defenda. E lle digo, señora Yolanda, lle reitero de que a xente, os traballadores e traballadoras non están para comprar pisos ni de protección, ni de non protección, e o vemos as novas que hai de alguna cooperativa que xa non as fai de protección e que ten moitas dificultades de achegarse ao crédito dos bancos, porque saben vostedes, igual que eu, que os bancos non están a prestar ningún duro nin para a compra de vivenda, nin para os pequenos, os autónomos, nin os pequenos e medianos empresarios, que eso xa será outro tema que falaremos despois. Nos vamos a cumprir as nosas obrigas. Hai un plan xeral que recolle de que eso é para desenrolo comercial e nós, os socialistas, Abel Caballero, vai estar atento a que nesta cidade se poida facer promoción económica, se poida crear riqueza e se poida crear postos de traballo, que é o que realmente importa. Miguel. Bien, nosotros es que estamos que un poco... repasando las... Sí, este es lo que nos dio Porto Cabral, no sé si lo pueden ver, es una... Sí. Unas transparencias que viene, pues nada, ¿no? Un poco que van a hacer ahí. La idea del proyecto. Un parque de olas y bueno, ocio y comercio. Uh-huh. Que lo que estaba pensando yo es que estos dos señores que son del PSOE y del Bloque Nacionalista Galego, que bueno, que siempre se llevaron tan bien. Que siempre se llevaron tan bien, que aprobaron juntos, que votaron en Amor y Compañía ese plan general que nos iba a sacar de la crisis, que iba a llenar la ciudad de grúas, que iba a haber más de un 40% de vivienda protegida. Con esa gran mentira entraron en el gobierno el Partido Socialista. Recordamos que llenaron, inundaron Vigo con unas pegatinas que ponía 40% de vivienda protegida, ¿no? Pues ninguna de esas 40% de cero es cero. Entonces, claro, el Bloque Nacionalista Galego pues decía que allí es donde tendría que ir el suelo comercial, aprobó ese plan, decía que había diseñado ese proyecto. Incluso, fíjese usted, el gerente de urbanismo del Bloque Nacionalista Galego de aquella época, el que diseñó todo ese plan general, es la persona que ha contratado el fondo este especulativo, como dice la señora Veloso,
para diseñar y planificar toda esa actuación que se prevé en Cabral. Entonces, claro, los que hoy, antes decían que el plan general era estupendo y maravilloso, ahora dicen que eso, que Dios mío, que vamos a hacer allí, que vamos a deshacernos del monte y que no sé, es que no es entendible. Sí es cierto que, yo concuerdo en lo que dice a veces el alcalde, ¿no?, que hay mucha gente de Vigo que se va a hacer compras a Oporto y que se va a hacer compras a Coruña, y esto ahora, y no hay mucha gente de fuera que venga a hacer compras a Vigo, que antes se producía, ¿no? Sí. Cuando hablaba usted del Corte Inglés, que usted lo conoce bien, venía gente de Orense, venía gente de Santiago, venía de gente Portugal también. A comprar, de Portugal venía a comprar al Corte Inglés. Y eso ahora, pues ya Vigo de estar, bueno, de ser punta de lanza del comercio y del ocio y de todas esas áreas comerciales que ahora son las que se están imponiendo en toda España y en toda Europa, pues de ser punta de lanza nos hemos quedado un poco relegados. Por eso, yo creo que hay que ser serios, que hay que ser responsables. Que esto va a tener un impacto en el comercio local y en la ciudad, lo va a tener. Que hay que abrir al diálogo a los colectivos de la ciudad, todos los colectivos, que vean el proyecto, que escuchen a estos promotores y que veamos si eso es bueno para la ciudad de Vigo o no, si eso va a crear empleo y riqueza en Vigo o no. Porque claro, si nos lo ponen en vez de en Vigo, en Cabral, nos lo ponen en el Alto, en Mos, el impacto va a ser también fatal, ¿no? Y no va a crear, pues no va a pagar impuestos en Vigo, o si nos lo ponen en Tui, por ejemplo. O Salvaterra, ¿no?, de Miño, por ejemplo. O Salvaterra de Miño, que los del bloque en Salvaterra parece ser que querían llevarlo allí. Entonces, ¿qué problema hay en hablar? Si esta ciudad lo tiene claro, no le tiene miedo al diálogo. Lo que pasa es que el alcalde, por su forma de actuar, pues ha hecho que la gente tenga miedo a ver qué es lo que pasa. Miguel, tengo que interrumpirte, tenemos que irnos a publicidad. A la vuelta hablaremos sobre otros asuntos, hablaremos también sobre otro de los temas que se trataba en el Pleno Municipal, sobre el proyecto Sereos, que parece que finalmente tendrá una ubicación definitiva. Será a la vuelta aquí en Vigo a Debate, en Localia Vigo, unos minutos.